A reunión do pasado xoves no Concello sumouse á longa listaxe de desencontros entre o concelleiro de Obras Demetrio Gómez e a Asociación de Veciños O Mirador de Monteporreiro. O rexeitamento veciñal levou o goberno local a desbotar o proxecto de peonalización que tiña para a Rúa Alemaña, pero polo de momento non hai alternativa. A pregunta moi concreta que se lle fixo foi que plazo tes para facer ese proxecto. Entonces, bueno, aí empezaron as evasivas. Mentras tanto que se iban a seguir facendo obras como as que se están facendo, é dicir, obras de parcheo. Segundo os veciños, o barrio ten dúas prioridades: arranxar todas as beirarrúas e reordenar o tráfico. Para isto, propoñen facer dobre carril na Rúa Francia. E a Rúa Francia, facela de doble sentido, desde a Rotonda dos Campos hasta a rotonda da Ponte da Palabra. O tráfico de paso, non? Para acudir a traballar a Montecelo, o polígono do Campiño, é a única maneira de que non entre polo barrio. Insisten en que a solución para as necesidades do barrio é retomar o plan de humanización elaborado pola Xunta de Galicia. Dos 10 millóns previstos, aínda quedan 8 millóns por investir. Piden ao Concello que presione o goberno autonómico, tamén o Partido Popular local. La Xunta de Galicia, con mayoría absoluta, tiene un plan de humanización del barrio pendiente de realizar 8 millones. Pues al Partido Popular de Pontevedra le decimos que hablen con sus colegas en Santiago y que ese plan se ponga en marcha inmediatamente. O colectivo convocou a veciñanza o pasado xoves a unha asamblea na que decidiron dar unha marxe dun mes ao goberno local para coñecer que plans teñen para Monteporreiro. De non ter respostas antes, retomarán as movilizacións. Ademais, pedirán unha reunión co alcalde. Vamos a insistir en falar co alcalde. Nestos momentos consideramos que o concelleiro Demetrio non o consideramos como interlocutor válido. Vamos a solicitar la dimisión de Demetrio porque no se puede tener una persona en el Concello. Y lo que ha quedado demostrado es que este señor es un mentiroso, un incompetente y un embaucador. A mellorar o transporte urbano, incrementar o servizo de limpeza no barrio, mellorar a iluminación ou crear unha escola obradoiro para as pequenas actuacións en Monteporreiro son algunhas das cuestións que tamén plantexaron na reunión co concelleiro de Obras.